Boas tardes. Benvidos, amigas e amigos, á Festa dos Xerais. Esta tarde coñeceremos as persoas gañadoras da 27ª edición do Premio Xerais de Novela e da 25ª do Premio Merlín de Literatura Infantil. Preséntome, eu son Celia Torres, directora de promoción de Xerais e coordinadora destes premios. Antes de nada, Xerais quere agradecer a todas as persoas e entidades que prestan a súa axuda para que os premios Xerais luzan ano tras ano. Primeiro, a todos vos, o noso público. Grazas por acompañarnos e por gozar con nos da chegada de novas obras para a literatura galega. Grazas aos membros dos dous xurados, por o seu impagable traballo, 2 meses de dedicación á lectura dos orixinais presentados. Grazas á Consellería de Cultura e Turismo e moi especialmente ás persoas da Fundación Illa de San Simón por a axuda e disposición. Grazas ao ámbito cultural por a súa colaboración no Premio Xerais de Novela e grazas tamén ao Concello de Redondela que a través da súa Consellería de Cultura nos agasalla cada ano coa música. Celebramos neste 2010 o 25 aniversario do Premio Merlín, un dos premios máis veteranos da literatura galega para os máis pequenos. Da man de Luís Mariño creouse no ano 1986 o Premio Merlín de Literatura Infantil e Xuvenil. Nos 3 primeiros anos foron secretarios do xurado Xosé Luís Méndez Ferrín e Xosé Lastra Murguais. A eles tamén o noso agradecemento. Tedes nas vosas mans, para que levedes de recordo, un exemplar da última edición de A Casa Abandonada, o libro co que Úrsula Gend gañou o primeiro Premio Merlín en 1986, fallado en Vigo. Nos 2 anos seguintes celebramos os nosos premios no Parador Conde de Gondomar de Baiona. En 1987 gañou Palmira González Boullosa con A Princesa Luda e o Enigma de Piano. En 1988, Xosé Antonio Iracruz, co libro O outro lado do sumidero. Que mellor comenzo para un acto literario que a música. Este ano chega do lugar da Buraca, en Chapela, o grupo de música galega Os Alegres da Buraca. Este grupo pretende acadar un estilo interpretativo achegado ás modas da primeira metade do século XX. Daquela, moitos gaiteiros rivalizaban no campo da festa coa cada vez máis puxantes orquestras, mesturando tanto repertorio como instrumentos na tentativa última de evolucionar e modernizarse, tendo como meta o favor do público. Sempre na procura de que as súas interpretacións teñan un cuño inconfundible de música da terra, guíanse pola norma, o importante non é o que toquemos, senón como toquemos. En definitiva, pretenden encher a súa música de recendos a polvo a feira e de fume de foguetes que nos traian entre encantos, ledicias e lembranzas de festas e romerías vividas. Nesta primeira actuación van a interpretar a peza popular anónima Barqueiros de Ribadavia. Un alará moi coñecido no que se refiren ás angustias e dificultades propias de outros tempos, nos que as viaxes eran odiseas e incluían, entre outras vicisitudes, ter que embarcarse para cruzar un río. Daquela era preciso contar o servizo dun personaxe xa desaparecido, o barqueiro. Con todos vostedes, Os Alegres da Buraca.